Boas mediodías, tardes a todos. A verdade é que a conselleira, cando comparece, non defrauda no seu debate parlamentario. Na súa actividade como conselleira, sí, aí defrauda bastante, non? Bate récord de desemprego, de miseria, de salarios baixos, pero cando interven aquí non defrauda. E, home, a verdade, hai que ser bastante osados, sendo do Partido Popular, e vir a falar aquí de concursos suculentos. Solo le faltou falar de regalos de la hostia. Me gustaría ver o bolso, os zapatos, as pulseiras, non vai a ser que nos levemos unha sorpresa. Tamén é perigoso vir a falar aquí con esa prepotencia cando eres a responsable do emprego deste país e onte tiveches miles de traballadores deste país que reclamaban un traballo xusto, que deixaran ir a traballar. E fochedes que de obviar esa necesidade de non falar con eles, de non recibilos. O mismo señor Rueda que os vai a recibir hoxe pola tarde, onte, a este parlamentario se negou a vir conmigo para falar con eles. Non só se negou, botou a correr, escapou, como escapan as ratas dos barcos cando afunden. É realmente lamentable a súa actitude, é absolutamente lamentable a súa actitude. Pero non só eso, eu hoxe comparezco aquí para falar, logo de estar retido nesta Cámara, secuestrado, hoxe asistimos ao primeiro secuestro perpetrado polo Parlamento Galego. O Parlamento Galego secuestrou aos responsables e os traballadores do cerco que viñan a falar co Goberno e os mantivos secuestrado varias horas nunha sala do Parlamento impedindolles a saída e impedindo que fose ou accedese calquera persoa que non fora parlamentario. Secuestro express do Parlamento Galego. Esa é a realidade deste Goberno. E vostede, como máxima responsable de emprego, debería de dicir algo. Debería plantexar como é o objetivo. Por tanto, cal é o balance de vostedes como responsables de emprego? Menos emprego e peores salarios. Mire, a gráfica en negro non fa falta coloriños. Arriba de todo, cando vostedes chegaron ao Goberno. Abaixo de todo, os empregos que hai neste país ahora mesmo. 100.000 empregos menos desde que vostedes chegaron ao Goberno. 100.000 empregos menos. O 14% do emprego destruído pola Xunta de Galicia do Partido Popular. Ese é o balance do seu goberno. Pero non só eso, non só hai peor emprego, é que ademais é de moi mala calidade. Nos últimos 3 anos decaíron os salarios un 11,5%. Ese é o balance que vostede debería facer e, polo tanto, como mínimo, recoñecer unha realidade para tratar de traballar no futuro para superar esa realidade. Vostedes se comportan como o novo William Reynolds. Saben que era William Reynolds? Era o negrero de Punta Quinte. Era a persoa que explotaba e que tiña esclavos. Vostedes son os novos traficantes de esclavos. Vostedes utilizan a clase obreira galega como os novos esclavos. Os esclavos do século XXI, que, segundo vostedes, teñen que traballar en calquera condición e a calquera prezo. Pero non é extrañable que vostedes se sintan cómodos sendo traficantes de mano de obra. Porque vostede aquí tamén falou de pasado. Todos temos un pasado. E claro, un goberno que trafica ca man de obra, é lógico que teña un presidente que teña un pasado achegado a traficantes de droga. É lógico, é habitual. Vostedes fan aquilo que saben facer. E o que saben facer é o que ve vos un carón. Traficantes de droga, traficantes de traballadores e explotadores. Eso é a realidade deste goberno. Por tanto, nosotros lle plantexemos que vai sendo hora de que vostedes nos digan cal é o seu plan de emprego, cal é o seu objetivo. E resulta que, cando chega ese momento, enganan a cidadía e minten. Minten como acosados. No 2010, anunciaron un plan de emprego juvenil de 500 millóns de euros. Están as hemerotecas aí. Non hai máis que acudir a calquera hemeroteca. Sacamos a nota de prensa e dicen plan de emprego juvenil con 500 millóns de euros. Non foi no 2010, no 2013 xa o plantexaron. Un ano despois, chegan vostedes a esta Cámara a anunciar un plan de emprego juvenil por 100 millóns de euros. 400 perdidos polo camiño. Por que? Porque non teñen objetivo. Vostedes están aquí para facer publicidade e propaganda. Están aquí para aparentar que teñen un plan de emprego, pero a realidade o seu plan é máis miseria, máis explotación e, en todo caso, a única fórmula de combatir un emprego, ou digo, desemprego, é que a xente fuxa deste país porque non ten oportunidades laborais. E, ademais, continúan nesa política errónea de que as súas propostas de empregabilidade o que conducen é a miseria e a máis desemprego. Vou a poñer algún tipo de xample. O propio plan de emprego juvenil. Cales son os eixos fundamentais dese plan de emprego juvenil? Primeiro, as bolsas e as prácticas. Sabe o que significan as bolsas e as prácticas? Traballadores sin dereitos.
traballadores que cando rematan o seu posto de traballo non teñen garantizado ninguna prestación, e non só eso, son utilizados como man de obra barata que destrúe emprego que xa existe. Non se poden utilizar as bolsas e as prácticas para ocupar postos de traballo que xa existen. As bolsas e as prácticas son para formar, non para destruir emprego estable a cambio de emprego miserento. E iso é o que vostedes fan. Vostedes fomentan que a través de axudas do Estado destruyamos emprego fijo para introducir a traballadores con menos salario e menos capacidade. Eu vou poñer un exemplo, eu decía o Pérez, a esclavitude non se aboliu, se puxo en nómina. Neste país, a esclavitude se chama plan de emprego juvenil. Esa é a nova esclavitude. Esa pola que vostedes contemplan que un traballador pode traballar por 425 euros o mes. 425 euros o mes é miseria absoluta. Por lo tanto, non falamos de plan de emprego, falamos de plan de miseria. Pero se vostedes condenan a esa xuventude a miseria e a empregos precarios, que fan co resto de sectores afectados pola crisis e que teñen unha situación laboral realmente lamentable? Cal é a súa proposta para os maiores de 45 anos? Cal é a súa proposta para aqueles que foron despedidos no último ano a través dun ERE de extinción, que teñen máis de 50 anos e que non van a volver a traballar se non somos capaces de poñer neste país a funcionar un plan para esa xente? Ou, por exemplo, emprego no sector público. Pero que van a facer vostedes con esa cantidad inxente de traballadores que leva máis de 3 anos no desemprego e que xa non ten ningún tipo de prestación? Para eses, vostedes non fan nada máis que a exclusión e lle deixan, en todo caso, a coletilla da beneficencia. Vostedes neste país, xa o dixen máis dunha vez, levar a xente das fábricas ás colas do desemprego. Como as colas do desemprego eran moi visibles, eliminaron as colas do desemprego coa cita previa e agora os mandan aos comedores sociais. Pronto haberá que pedir cita previa tamén nos comedores sociais para que non se vexan as colas dos comedores sociais. Nos lle planteamos unha cuestión que para nós é fundamental. O mellor plan para o emprego deste país é derogar a reforma laboral. O mellor plan para que neste país se empece a crear emprego é derogar unha reforma que permite despedir gratis a centos de miles de traballadores. Unha reforma que permite transformar emprego fijo en emprego absolutamente discontinuo, sin dereitos e emprego mal pagado. Por tanto, nos o que lle plantexamos é de que unha vez por todas vostedes suba aquí e nos conte cal é o seu objetivo. Porque os datos están aí. 100.000 empregos destruídos desde que vostede é responsable. Como se sinte unha responsable de emprego sabendo que destrozou neste país 100.000 empregos? Que foi capaz de que a nosa poboación activa se reducese en 100.000 persoas? Pero claro, vostedes manexan as cifras e agora xa anuncian que para as cifras da EPA, que son as que realmente determinan de forma clara a situación de emprego, van a modificar a fórmula de cálculo para que aparezcan menos desempregados que realmente hai. Non só eso. Eu lle volvo a insistir, tengo o goberno galego plantexado alguna iniciativa para recoller os máis de 1.000 millóns de euros que a Unión Europea vai destinar ao Consulto do Estado para a empregabilidade. Cal é o proxecto? Eu sei cal é o seu proxecto. Un deles, xa denunciamos máis dunha vez, son o plan de cooperación cos concellos. Vostede é profesional de facer rodas de prensa anunciando plans de cooperación nos concellos. E non fai moito esta mesma semana, xa se fixo algunha foto nun obradoiro de xardinería. Obradoiro de xardinería que non está pensado para dotar esa xente de capacidade, está pensado para que esos traballadores que terían que estar aprendendo un oficio sean utilizados nas labores de poda de traballadores que non contratan os concellos da súa rama. Pero non só iso. Vostedes tuveron a desvergonza de presentar o seu plan de emprego xuvenil nunha empresa que acumula sancións por vulneración de dereitos dos traballadores. Nunha empresa donde moitos traballadores que traballaban sin contrato se lles decía que escapasen pola porta de atrás cando chegase a inspección laboral. Nunha empresa donde se traballa toda a semana máis de 10 horas e os sábados te permiten traballar 8. Esa é a realidade da súa reforma laboral. Poñer encima da mesa toda a capacidade para os que os empresarios exploten o conxunto de traballadores. Pero nós tamén decimos unha cousa, hai empresarios neste país que son decentes e hai pequenas empresas que queren traballar. E o problema do emprego neste país non que se subvencionen os postos de traballo, é que as empresas teñan acceso ao crédito, que teñan liquidez, que se llaboren as axudas. Podería explicarme vostede como é posible que a día de hoxe todavía hai moita xente que non cobrou as axudas para iniciar a súa actividade?
que foron comprometidas, aprobadas e asignadas e non foron cobradas e que agora teñen que quebrar e mandar a rúa aos traballadores que contrataron. Esa é a realidade do Partido Popular e da súa irresponsabilidade como máxima responsable do emprego neste país. Te pido que por unha vez responda e non sea capaz de chegar ao de sempre, a autocomplacencia que nos condena a miseria e Galicia. Máis nada e moitas gracias. Xa lle dixen en máis dunha ocasión que non lle vou a consentir expresións que afecten o decoro desta Cámara, que vostedes sigan a emplear un día e outro. E, polo tanto, aquí non hai traficantes de nada, ni de nada. Aquí hai deputados e membros do goberno que creo que vostedes lles den o mesmo respecto que eles a vostedes. Ben, perdón. Entón, o único que lle digo é que non llevo a consentir este tipo de intervencións. Entón, o retira vostedes as expresións, o retiro eu, sabe a diferenza. E sabe tamén que ten dúas chamadas a orden. Polo tanto, entendo que as dará por retiradas e que non vai a repetirse nesta intervención. Ten a palabra, conselleiro. Non, neta non, pero parecías. Pois entón, terei que tomar outro tipo de medidas que mambare o regulamento da Cámara. Moitísimo.